Buenas, buenas. Está empezando a chegar o tempo de prepararnos para as malditas moscas. Eses bichos que tanto nos molestan no verán e que tantos problemas pois nos dan, incluso que nos estropean a comida e demais, pero sobre todo que son tan molestas e que manchan tanto. Aquí, en a peneira, temos un mollón de solucións que vos podemos dar. Mirade, eu para min a que mellor funciona ou das que mellor funcionan é o Copermatic, estas maquiniñas que lle poñemos estes botes intercambiables, que van disparando e que ao final pues, fan que se eliminen tanto moscas como algún mosquito. Temos tamén, mirades, para ganaderías, para cuadras, para zonas onde hai moita mosca, un produto que para min é mágico. Isto ben aplicado e sin trucos caseros, ni mezclalo con Coca-Cola, ni mezclalo con leite, ni mezclalo con nada, con auga, tal e como manda a etiqueta, pincelado nunha zona non porosa é infalible, magia pura, dígolo de verdad. O Agita é un produto espectacularmente bo e un produto, sobre todo, como vos digo, para ganadería, para zonas onde hai moita mosca, pois que funciona moi ben. Como xa sabedes, aquí en A Peneira temos experiencia pola vinculación coa empresa de control de plagas, co cal, se precisades calquer tipo de aclaración ou tedes un problema real con moscas, con mosquitos e demais, aquí sempre temos a solución, e non só a solución, senón que tamén temos o asesoramento.